Vicky. Boas tardes de novo aquí desde San Andrau, aquí no municipio de Lourenzá. Encontrámonos aquí na gran final co campeón. A ver, como foi isto? Pois foi unha xornada bastante suave. E bueno, tamén tuve unha sorte de que non se presentou unha das concursantes, entón xa me deu unha vantaxe de xogo, e o resto fui jugar con tranquilidade, e botar tres pitos no outro estante. Eso dixense xogar tiki-taka, tiki-taka, e... Sí, máis ou menos. Levanta ese trofeo que se deixa ese ánimo, ese trofeo para arriba. Ai, ai! A ver tú, semifinalista, que... Esa derrota, como foi, ó? Bueno, estou reñido, pero ao final ganou aí... O señor. Bueno, pues, foi. Non perdas o ánimo. Que outra vez será. Bueno, aquí desde San Andrao, devolvemos a conexión aos nosos estudios centrales de Terbao. Informou Juan Pic. Felicitar outra vez ao finalista, que foi tamén o que máis guerra me deu.